A comezar coa entrega dos premios do certamen das Vilariñas. Se ven, con carácter previo, queremos dar lectura ao manifesto das agrupacións de poesía de base e decir que este manifesto que podedes atopar na NPG Gaceta, supoño que tedes todos os que asistides, e senón abaixo está a entrada. Este manifesto ten avalado polas distintas agrupacións poéticas de base, Versos de Area, que temos aquí a representantes como poidestes presenciar anteriormente, a Irmandade Poética e Artística Galai Colusa, o colectivo literario Inade Quivitas, Nómades do Verso, o grupo poético Antón Borrazás, que tamén nos acompañaron no día de onte, así como ao longo do día de hoxe, e o colectivo literario Moraima, Grafía de Emoción, que temos tamén aquí presentes a representantes, ademais da nova poesía adquirida. Para dar lectura ao manifesto chamamos a Pilar Alonso, a gañadora do primeiro premio do certame do ano pasado, da edición anterior, e queremos que ela, que é integrante de Versos de Area, que veñen de Ponte Areas, proceda a dar lectura, se tenga ben o manifesto. Chamamos a Pilar Alonso. Boa tarde novamente a todos. Manifesto da poesía galega de base. Sostemos que para facer unha casa é preciso comezar dos seus alicerces, porque ben sabido é que a forza de calquera construción reside na súa base. A poesía galega contemporánea goza de grandes creadores e creadoras, peza imprescindível que nos fai medrar coa lectura dos seus versos. Mas tamén están as persoas indispensables, lectores e lectoras que teñen fame, as famentas de poesía. Todas as persoas que conformamos a poesía de base constituímos un espazo mestizo de poetas electorado fértil, catalizador de creación poética e canle de difusión e socialización da poesía. A poesía de base é un movemento cultural cidadá composto por agrupacións poéticas que apoiamos e difundimos a poesía unindo a diferentes creatividades coa característica da convivencia armoniosa de estéticas, estilos e temáticas diferentes. Así, para unhas a poesía é instrumento para denunciar situacións de marxinación e injustiza na búsqueda da defensa da parte máis débil do tecido social. Para outras, é ferramenta para concienciar a sociedade sobre a realidade que nos toca vivir, propoñendo escenarios alternativos. Noutros casos, como canle para a expresión da creatividade meramente simbólica, íntima e persoal ou de crise existencial. En todo caso, poder sentir a presenza do colectivo que comparte as mesmas inquedanzas, onde voluntariamente participamos creadores de diferentes idades, estéticas e sensibilidades, es que compartimos a necesidade de participar en común e alimentarmonos das creacións e iniciativas colectivas das agrupacións. Porque a poesía é unha maneira poliédrica de mirar o mundo, de encher de beleza e reflexión a paisaxe da existencia. E nós respiramos poesía da cotío e achamos acabado dela, xunto coa nosa fala propia e a casa que habitamos, a ponte que nos une. Se a isto engadimos unha rede humana que abrangue toda esa bagaxe, temos un espazo social para fortalecer e acoller todo ese potencial creativo que medra no espazo aberto do noso país. Pagamos da poesía de base unha bobina que fomente a creación poética e a espalle na nosa terra e mesmo alén do mar. Grazas. Tenemos uns agasallos en nome do Concello de Ponte Areas, así que agradeceríamos que se achagase ata aquí a Concelleira de Cultura e algún representante da ANPG, por favor.
Temos aquí a alcaldesa, a concelleira de Cultura, calquera que representa o Concello. En nome do Concello de Tareas, queremos facer esta entrega de publicacións que se fixeron sobre os nosos artistas de Tareas. Traemos tamén uns exemplares do pregón, sabedes que o Corpus é unha festa de interese internacional. Durante estes 2 anos da pandemia, pois, desgraciadamente, pois non se puido facer na plenitude, pero temos aí as publicacións dos artigos, onde estamos, as tres que estamos aquí tamén temos aquí. E logo, pois, os calendarios que editan todos os anos, este sería o do último ano. E de parte de Versos de Area, queremos faceros un agasallo de algo típico de Pontareas. Pontareas, corpus e rosquillas e melindres. Non hai outros, tanto é así que da veciña Monsao en Portugal viñeron a copiar e agora teñen un éxito a nivel Portugal tremendo, pero dou fe porque, bueno, eu durante os 4 anos anteriores tamén estuve ao frente da Consellería de Cultura e facíamos encontros moi a miúdo con Portugal, e a Tereixa dos Teimosos, ela foi, pediume que a levara a ver como facían as rosquillas de Pontareas, e agora ten un boom en Portugal, pero grazas a rosquillas de Pontareas, as mellores. Xa nos diremos. E logo temos tamén sendas bolsas para a nova poesía. E recolle Emilia Martínez. Moitas grazas en nome da nova poesía lírica polo agasallo. Bueno, nos traíamos 3 bolsas, o sea que hai para alguén máis. Moi ben, moi ben. Eu teño salir ao pé da casa. Perfecto, pois moitas grazas. Pilar, se queres acompañarme para... Bueno, pois a ver, querendo deste tan de San Xelal. E agora sí, agora procedemos na entrega, xa sen máis problema menos do certame das Vilariñas. Dicirvos que este ano tivo lugar a 5ª edición deste certame. Supoño que todos o sabedes, pero senón, para os que non o sepan, as Vilariñas consisten neses pequenos poemas, eses micropoemas, un pouco coa referencia aos haikus orientais, que aquí en Guitiriz se convoca este certame dende, como os dicía, 5 anos, tendo a mellor acollida, e ademais, coa particularidade de que se creou, xa por decir así, a costume, a tradición de achegar cada poema, cada vilariña, cunha imaxe, unha fotografía, unha ilustración, un debuxo, cada un libremente. Estas vilariñas traen a súa esencia do poema Esmeralda de Díaz Castro. Poema que precisamente foi musicado onte por Corredores de Sombra, ademais por partida doble, e que vou a recitar neste momento. E di así: erva pequerrechiña que con medo sorrís, o sol que vai nacendo e morrendo sen ti. Por que de ser pequena que me avergonzas ti? O universo sería máis pequeno sen ti. En esa idea desa erva pequerrechiña, en esa idea do pequeno, pero do esencial, do que senta base, nacen as vilariñas. Esas vilariñas vanse consolidando, como vos dicía, ano tras ano, e o certame, o certo é que vai recibindo achegas de autores que son máis alén do país. Temos participacións ao largo desta trayectoria de autores de Brasil, incluso este ano, como veredes, son dos autores dos premiados e galán. Temos participacións de autores de Portugal, de Asturias,
temos aquí un presente que ademais subirá en breve aquí, de Valencia ou mesmo de Italia. Con isto ponse de manifesto que a lingua, que a poesía, lonxe de afastar, une e suma. E, ademais, a diversidade lingüística e as variedades idiomáticas, porque temos colaboracións e participacións, bueno, lóxicamente en galego, en gran parte de integrantes das agrupacións poéticas de base, pero tamén en galego-portuxés, tamén no portuxés, no caso dun premiado que agora mencionarei de Brasil, e da fala asturiana. Isto é o que pone de manifesto que vos decía, que a poesía a lingua suma, as diversidades lingüísticas suman, non para nada dividen e permiten que sexan acollidas e que esteñan de feito aquí hoxe presentes. Nada máis, pola miña parte vou facer referencia aos premiados e despois ireinos chamando. Os premiados este ano son o primeiro premio Mar Pazos de Vigo, o segundo premio Jefferson Costa Leite de Alegrete do sur de Brasil e o terceiro premio de Quique Roxíos de Boal, Asturias. O primeiro premio, Mar Pazos, como vos decía, non pode estar presente, vai non recoller a compañera María Xosé Lamas. Antes, quero proceder á lectura da súa vilariña, a vilariña de Mar Pazos, que di así: debuxaches no lomar, pero non fomos quen de entender a profundidade. Que suba María Xosé Lamas a recoller o premio de Mar Pazos, o primeiro premio do certame das vilariñas. Moitas grazas no nome de Mar Pazos. Estaría aquí feliz recollendo esta vilariña que xa lle faremos chegar con moito cariño. Grazas, María Xosé. O premio das vilariñas, que están aí, e non quero esquecerme desto porque é fundamental, en consonancia coa idea, coa orixe do que son as vilariñas, pois tiña que ser un premio modesto, un premio pequerrechiño, a larva pequerrechiña, e son estas esculturas da gran Vicky Rivadulla, pequenas, pero estas maravillosas obras da gran artista Vicky Rivadulla. Por lo tanto, esa cousiña pequena, pero de tanto valor significativo. O segundo premio é para Jefferson, como vos decía, da Costa Leite, que non pode estar aquí a distancia, bueno, é obvia, do sul de Brasil. A súa vilariña leva por título Inocencia e di así: paixóns e o río, invisíveis corazoes e mosoes é un pasivo. Pasa a recoller o segundo premio Pilar Maceda, da Nova Poesía Crítica, tamén como María Xosé Lamas no anterior caso, en nome de Jefferson. Jefferson seguro que diría obrigado por dar resposta para Xallo. Bueno, un placer e faremos de chegar a Jefferson. Boa tarde. Grazas, Pilar. E por último, o terceiro premio para Quique Roxíos. Quique Roxíos témolo aquí, polo tanto, vai subir, lle vamos a dar a palabra e con isto rematamos esta entrega de premios. Quique Roxíos, a túa escapiña. Parabéns. Todo o mundo que está libres, estou un pouco nervioso. Pero, teño que dicir que alegro-me moito de estar aquí. Estou moi agradecido tanto a Nova Poesía de Ibiza, ao Concello, a todos os outros. Sei que levades moitos anos traballando nestes temas da poesía,
traballando no idioma da creatividade que emancipa a xente. Eu creo que iso é super importante. Eu venho de Asturias e venho onde compartimos a nosa fala, esta fala que herdamos dos nosos maiores desde tempos inmemoriais e que nos une como irmãos a gallegos e os asturianos que la falamos. Eu nací nunha aldea pequena nas ribeiras del Navia. Nesa aldea pequena, nun caserío, aprendín as nosas palabras e nas tareas agrícolas coa familia sempre aparecían lendas, historias, refráis, palabras que me contaban os tías maiores ou familiares que eran como libros abertos. Teño que dicir que as vosas vilariñas gustan moito porque aparece xunto a eses pequenos poemas unha imaxe. E esa imaxe é unha foto que de algún xeito tamén nos fala. Hai uns días vin un poema de Joan Margarit que falaba dunha foto na que estaba ele, de neno, estaba a súa mãe, a súa avó e unha tía. Entonces, vindo esa foto, era como si él mismo se falara desde aquel entonces a lei actual e lle dixera da pobreza que había nesa foto, da situación de guerra, da miseria, del dolor. E con as vilariñas pasa un pouco igual. Esas vilariñas dos outros premiados contanos moitas cousas. A miña vilariña son as pinzas nun tendedeiro. Esas pinzas, onde eu las saquei, era unha foto na que eu simplemente intentaba hacer unha imaxe bonita e xugando con a profundidade do campo, con a velocidade, con a luz, intentaba sacar esas gotas de agua penduradas. Pero cando vexo esa foto, hoxe, esa foto ten bastantes anos, pois fálame de ausencias, fálame de cousas que non están nesa foto, pero que a foto me dice. Entón, fálame das maus de minha madre, fálame tamén del momento feliz que vivín. Estou seguro que en el Navia eu habrá moitas fotos, ou alguna ten que haber, desas trapeiras e trapeiros que foron aí al meu Navia, visitaron casas, seguramente en alguna foto estarán. E se vísemos esas fotos, estou seguro que nos dirían que esa xente estarían dicíndonos que naquele momento eran felices e que eran como hermanos. A miña vilariña é moi breve, e como todas, e para esta ocasión quixen rematalla con outras pequenas vilariñas e empezo e acabo con ella. Das túas maus, gotas das acordanzas, esqueiza a noite. E nos teus beitos en herdades en coidas arrolla a lúa. Desacougado, recuperar intento a tua memoria xa esmorecida e el meu choro revive molladas penas. Tantía el vento o teu nome roubarme e esfello en certo. Arroupáronme engaratadas dulces del tendedeiro, faragullas ocultas, acordanzas da vida aromas. Das tuas maus, gotas das acordanzas, esqueizan a vida. Moitas gracias. Ahora vamos a dar paso a Eugenia de novo, que nos vai volver a acompañar e a continuación, unha vez remata a súa actuación, pasarase a entregar polo Concello o Premio Díaz Castro. Moitas grazas a todas e a todos. Xa rompín todos os vellos ritos
fican as pedras, as cunchas, os regatos e os carreiros, fica o vento na praia, soprando os pés na areia. Ainda non nacera eu cando este señor grabou esta maravilla de canción. Así que vou seguir con así esta homenaxe a Galicia, este fragmento de antes. Son un pouco Mr. Bean. Isto é unha cousa que os que me coñecen xa o saben. Ten momentos Mr. Bean, non yo. Xa vedes. Se a sabedes, podedes cantar conmigo, No niño novo do vento hai unha pomba dourada. No niño novo do vento hai unha pomba dourada. Empoeira na
Pois logo teño unha predilección especial pola música brasileira. Cantando só teus sonhos, teu riso, tuas mãos, pois há de haver um dia em que virás das cordas do meu violão. Quem só teu amor procurou, tem uma feliz falar dos bichos perdidos nos lábios teus. Manhã, bonita manhã de dia feliz que chegou. O sol no céu surgiu e em cada cor brilhou. Chegou o som então do coração. Depois deste dia feliz, não sei se outro dia virá. É nossa manhã tão bela final manhã de carnaval. Canta meu coração alegria, por todo tão feliz amanhã deste amor. Moitas grazas. Temos outra entrega, así que dentro dun ratiño un pouco máis. Sí, sí.
Boas tardes. Que mellor xeito de rematar este festival de poesía guitirica que homenaxeando ao noso poeta, Xosé María Díaz Castro, entregando os premios que levan o seu nome. Nesta ocasión, e debido á crise sanitaria, presentaremos por fin o libro A traxedia da arquitectura de Xosé Luís Mosquera Camba, gañador do cuarto certame de poesía Xosé María Díaz Castro, e faremos entrega tamén do premio ao gañador da quinta edición, Pablo Bouza, pola obra Como o ruido van as portas das igrexas ao pecharse. O xurado deste certame está composto por Ángela Gracián e Miguel Anxo Ferrán Bello, que nos acompañan hoxe, e Armando Requeixo, que non puido estar aquí. Na obra A traxedia da arquitectura, o xurado estimou o excelente traballo de fusión e recreación das máis diversas tradicións poéticas para conformar un fulgurante collage. Agora Miguel Anxo falarános desta obra. Boas tardes a todas e a todos. Dous comentarios iniciais necesarios, coido, neste acto, neste marco deste Festival de Poesía Guitirica que xa vai rematando coido hoxe. Dous nomes fundamentais, xa se dixo. Xosé María Díaz Castro, que é o poeta que lle dá nome a este premio creado hai 5 anos en Guitiriz, en homenaxe á súa figura, en reconhecimento ao seu nome. Xosé María Díaz Castro, en palabras de Carballo Calero, é un poeta esencial, un poeta original, un poeta vital e un poeta total. Por tanto, estamos a referirnos a unha das máis altas referencias, Díaz Castro, da poesía galega contemporánea. E Díaz Castro resulta fundamental para o patrimonio cultural de Guitiriz, evidentemente. Todo isto que estamos a ver aquí, de alguma maneira, emana da súa figura, emana do poder que a súa figura concentra e do poder que tamén irradia. Esta rede poética que se vai tecendo aquí en Guitiriz e que xa se vai ampliando a outras bisbarras e a outras terras. Para o patrimonio cultural de Guitiriz, para o patrimonio cultural de Lugo e para o patrimonio cultural da Galiza. Díaz Castro é unha voz fundamental das letras galegas contemporáneas. Lembranza tamén outro nome, lembranza viva, chea de afecto para a poeta Xena Arias, aquela nena de Sarria, que viu a luz a 30 kilómetros de onde estamos. Ela naceu en Lugo, ainda que foi inscrita posteriormente en Sarria. Esa Xena Arias, que celebramos no Día das Letras Galegas, no ano das Letras Galegas, o ano Xena Arias, que foi unha poeta que soubo conxugar con suprema sabiduría a tensión existencial e persoal da súa experiencia vital co espazo urbano, co teatro tamén da experiencia que ela viviu na cidade de Vigo, que provocou a escrita de libros fundamentais tamén na poesía galega dos nosos días. Espiral Maior, que a editora Edicións Espiral Maior, a través da súa colección de poesía, que a editora do libro de Mosquera Campa, tamén publicou no seu tempo o último libro, o derradeiro libro de Xena Arias, Intemperium. Intemperium fai-nos chegar de xeito inmediato pois esa sensación e ese estado vital, existencial da poeta que se intempera, que sai afora, que observa o mundo de xeito crítico e de xeito compulsivo dende o seu espazo propio de muller. Outro nome, evidentemente, despois falarei moi brevemente, porque vai falar tamén Ángela Gracián, do libro de Mosquera Campa, A traxedia da arquitectura. E outro nome que hai que celebrar é o de Pablo Bouza, que está aquí presente, gañador da quinta edición, xa van 5 anos da quinta edición do premio Díaz Castro de Poesía.
Pablo Bouza, por certo, que ten tamén 2 libros publicados na colección Poesía de Edicións Espiral Maior, vai haber un terceiro, el que é xefe de servizo, que vou comentar aquí agora referirme a iso, xefe do Servizo de Cultura e de Educación do Concello de Culleredo, leva moitos anos traballando na creación dun espazo cultural de grande forma e de grande forza no Concello de Culleredo, e así é recoñecido en toda Galiza. Confírmase xa Pablo Bouza con este novo libro que verá a luz nos próximos meses, confírmase xa definitivamente como unha das voces principais da poesía galega do noso tempo. Por lo tanto, parabéns especiais, parabéns todos para Pablo Bouza polo seu traballo creativo. Que chegamos a un quinto nome, que é o de Xosé Luis Mosquera Camba, e este libro, A traxedia da arquitectura, que leva, ademais, como ilustración de portada, un collage do propio autor, do propio Mosquera Camba, que é un poeta que combina no tempo a escrita de poesía coa poesía visual, coa tensión creativa das imaxes, da superposición, do contraste, a través da forma, o pegamento, esa tensión que se crea no collage. Xa se falou de que este libro e o xurado que nos reunimos aquí en Itiriz para fallar o premio hai xa uns meses, falou dun fulgurante collage. Mosquera Camba, en este libro A traxedia da arquitectura, que é xa o seu quinto título de poesía publicado, Mosquera Camba, que eu dicía que Pablo Bouza, que era unha voz xa absolutamente cristalizada no espazo, na República da poesía galega. No caso do Mosquera Camba, pois é un caso semellante. El foi gacese do Premio Esquío, xa histórico Premio Esquío. Foi Premio de Poesía Concello de Carral, foi Premio de Poesía Fiz Vergara Vilariño, foi Premio de Poesía Xosé María Díaz Castro con este libro, que por certo fai o número 291 da colección Poesía de Edicións Espiral Maior. Unhas palabras sobre este libro que vostedes, lectoras e lectores, deben descubrir como unha forma de internarse no coñecemento da poesía. Mosquera Camba practica con gran sabedoría o collage poético, o collage literario. Sabe tratar a través do coñecemento das formas e dos xeitos das vanguardas históricas do século XX, as vanguardas comezos do século XX, e o dadaísmo en particular, porque hai aí un xogo de campos contrarios, hai unha oposición ao clásico, e hai unha teima en romper con todo tipo de canon, e esa estética do collage poético verbal, no collage poético da palabra poética en sí, pois este libro, a serie da arquitectura, pois non só debe desa estética, sino que se converte el mesmo nun libro de poesía contedor da técnica do collage. Hai un verso que o autor remata. Hai un verso no libro que o autor pon, ademais, como un verso único, como un verso poema, hai unha chamada, unha referencia que di: escribir é unha falacia. Por tanto, aquí estamos diante dun momento que suscita a reflexión, o escribimento, a sorpresa, o debate, que é escribir poesía, que é ler poesía. Por que lemos, por que escribimos poesía?
Debemos tamén reflexionar un pouco como lectoras e como lectores neste fenómeno da poesía que acontece. Eu creo que este libro de Mosquera Camba pon o dedo na chaga dese debate, desa, digamos, elucubración que axúdanos a entender a través da sorpresa, a través do xogo de imaxes, a través do misterio, axúdanos a entender o que é realmente a poesía. A poesía é un camiño, é un proceso, e libros como a traxedia da arquitectura axudan moito aos seres humanos que, en certa maneira, estamos perdidos no espazo e no tempo, axúdanos ás veces ás apalpadas na noite, pois ir descubrindo pequenas luces, pequenas verdades, ou a gran verdade que é a sensibilidade, o estremecemento, o amor e o coñecemento. E aí reside o núcleo duro da poesía e o núcleo desta traxedia da arquitectura. Só, unha vez máis, pois, felicitar, parabenizar a Mosquera Camba pola súa traxectoria e por este libro que fai que este premio de poesía Xosé María Díaz Castro que mantén vivo o Concello de Guitiriz sexa unha referencia xa, en poucos anos, unha referencia xa no que é o conxunto da creación poética en Galicia. Guitiriz é centro e tamén a par de Díaz Castro, a par de todo o movimento poético que aquí se está a xerar, é centro poético polos autores e autoras que van pasando por este certame, con tantos libros presentados, en fin, creando patrimonio. E, por tanto, parabéns tamén ao Concello de Guitiriz e a súa alcaldesa, Marisol Morandeira, por manter en vivo a chama dun premio que honra a figura eterna de Xosé María Díaz Castro. Moitas gracias. Moi boas tardes, felicitar a Mosquera Camba e dar tamén a benvida a Pablo Bouza, que con ese como o ruido que fan as portas das igrexas ao pecharen, ese verso alexandrino, foi o título que por unanimidade elixiu o xurado do quinto certame de poesía Díaz Castro, formado por Miguel Anxo Fernambello, que acabades de escoitar, como xa dixo tamén por Armando Requeixo Cuba e máis por eu mesma. O título foi por absoluta unanimidade dentro dunha escolla que demostra tamén a altísima calidade de orixinais que está recibindo este premio, tamén para non desanimar a aqueles e aquelas que nesta ocasión non se fixeron co certame gañador. Ben, como xa nos presentou tamén Fernán Bello, Pablo Bouza traballa no ámbito da cultura, é o responsable da área de cultura do Concello de Culleredo, tamén autor e coñecidísimo activista cultural, traballa na radio, e este non é máis que unha suma dos moitos premios de poesía deste xa consagradísimo autor que, como acaba de decirvos tamén Fernán Bello, xa forma parte dese elenco de poetas imprescindibles da poesía galega. Ben, é xa o gañador do Fernán Esquío, do Pérez Parallé, en dúas ocasións do Concello de Vilalba aquí cerca, do Concello de Gondomar, da Asociación Rosalía de Castro do Centro de Cornellá, o Francisco Añón, e con títulos como In Eternum, na intimidade do Azougue, ese home que falaba coas baleas, que tanto me gustou a mí tamén ese título, Os privilexios dos sonámbulos, e agora este Como ao ruido das portas das igrexas ao pecharen. Un alexandrino que resume ese riquísimo universo poético que é un mundo completo en si mesmo e que tende pontes á mellor literatura universal. Así o considerou o xurado, que explicou que nos emocionou pola súa capacidade
de diáfana construción dunha arquitectura de períodos e unha velencia a hora de incorporar o seu discurso e integralo nos referentes da mellor tradición universal. Moitísimos parabéns aos dous, ao gañador do ano pasado, do certamen pasado, gañador do certamen este ano, e tamén noraboa ao Concello de Guitiriz por seguir mantendo este premio e darlle esta dimensión tan importante na poesía galega. Moitas gracias. Boa tarde, grazas a todas e a todos os que estáis aquí. Eu, antes de nada, agradezo ao Concello de Guitiriz, en este caso a súa alcaldesa, tamén a Asociación Cultural Xermolos, por estar impulsando este premio que tuve a sorte de gañar non o ano pasado, senón xa no 19, o que fai de min, neste caso, un personaxe aquí usurpador inapropiado, porque eu non teria que estar aquí. Este libro teria que terse presentado o ano pasado en febreiro, por distintas razóns non o foi, e entón, pois, veño con retraso. Simplemente decir, e acabo pronto, que son un verdadeiro afortunado por poder emparellar o meu nome ou un título meu a ese gran nome que é o de Díaz Castro, a quen xa está sempre entregado o Olimpo dos poetas, e no que solo sexa por ese libro seu que son os Nimbos, ou por ese poema seu que é Penélope, que non é o único del, por suposto que merece a pena, pero é o máis destacado, e é un orgullo poder estar asociado a ese nome. Tamén o de Guitiriz e, neste caso concreto, o de Vilariño, o dos Vilares. Grazas ao xurado, hai aquí dous componentes, Ángela e Milanxo, falta un terceiro, Armando, que conformaron entre eles aquela resolución que me otorgou a mí este premio. Cando se presentan estas obras e están relacionadas con persoas que tuvemos a sorte de sair gañadoras, normalmente esquecémonos que hai moitas outras persoas que participan e non o son, e a nós pásanos o mesmo. De un falase cando é premiado, nunca se fala cando non é premiado, pero se se falara habería unha longa lista de premios que nunca levei e os que me presentei, e con eso só quero dicir unha cousa, que ninguén se desanime. Cando aquí se falaba da poesía de base, hai moita xente que está empezando. Este é un país no que é moi difícil encontrar saída, ou se autoedita ou se presenta a unha certames de poesía, ou simplemente disfruta escribindo e leéndole aos amigos hasta que se escapan, pero eso consiste a poesía, si é que consiste en algo. Decir do meu libro, que non sei se merece a pena falar del. Un libro de poesía ten que decir algo cando se collen as mans e se lee, non importa nada o que se conte ou se diga del en calquera tipo de conversación ou de conferencia ou de charla, ou di ou non di, cando se lee, ou chega ou non chega. Do meu libro só que dicir unha cousa: o mellor que hai nele é o que non é meu. É un libro que, no caso que moi ben comentou Miguel Anxo, do seu formato, bota man de pedazos recollidos de outros autores, neste caso textuais, e eses pedazos de outros autores que eu recollo, obviamente, son os que lle dan a maior riqueza a este libro. Simplemente, pois, encaixo, compoño, agrego cousas miñas, probablemente a riqueza está máis nas que non agrego. Non sei se merece a pena que vos lea nada. Hai versos moi cortiños, hai poemas moi cortiños que son dun só verso. Un deles, acabamos de fastidiar Miguel Anxo porque era o que vos iba a ler, escribir é unha falacia, e cando escribo eso, escribir é unha falacia, fago desde un punto de vista reflexivo, e
de creador, e quero dicir que cando un escribe, probablemente o resultado sempre acaba sendo algo distante o que aparentemente lle gustaría ser capaz de dicir. Sempre se nos escapa, no fondo, aquilo que estamos perseguindo. E o poeta probablemente é un perseguidor máis que outra cousa. Persigue palabras, cando as atrapa parece que con elas é capaz de dicir cousas, e cando lee as cousas que di sempre se acaba dando conta que non acaba de dicir o que querería ou lle gustaría dicir. Pero a poesía enriquece co lector, que pon o que falta moitas veces, ou case sempre. A poesía sen o lector tampouco existe. Entón, escribir é unha falacia, creo que é o mellor poema que vos podo ler. En todo caso, para acabar, un segundo poema que tamén é moi curtiño, que di Os teus peitos, etc. Moitas grazas e que este festival siga adiante. Parabéns a todas e a todos. Disfrutade leendo, escribindo poesía, e se conseguides publicar e que vos premien, pois moito mellor, pero senón non vos rindades. Boas tardes. Agora Marisol vai facer entrega do premio gañador da quinta edición do certamen a Pablo Bouza pola obra Como o ruido que fan as portas das igrexas ou pecharse. Nada, eu solamente vou a darlle a enhoraboa e a entregarlle, bueno, o diploma, que, bueno, este premio leva para iso tamén un montante económico do que xa lle fixemos entrega no seu momento, se non pobres, tuvera que esperar hasta ahora, pero bueno, e nada, como eu non son literata, nin sei falar tamén como Miguel Anxo e como Ángela, así que había mirado algunha cousa para decir de Pablo, pero bueno, xa o dixeron todo, aquí les dous. A próxima vez falo de primeira. Entón, pero bueno, nada, solamente decir que en algunha entrevista que lle lín cando lle concederon o xurado este premio, eu solamente fixen de secretaria, non fixen nada máis, pois sí que me asombrou, o sea, me chamou a atención o que comentaban, o que acaba de comentar ahora mesmo o anterior gañador, José Luis tamén, que ao final para poder publicar que hai que presentarse a un premio, porque senón é difícil neste país noso publicar, e bueno, pois alégrome. Unha ledicia para o Concello de Guitiriz, que polo menos eso, que fagamos esta pequeniña aportación, ainda que, bueno, Pablo xa ten varios libros publicados e tamén bastantes galardóns, creo que 13, 14, por aí, sí, 6 libros publicados, se non recordo mal, e depois, como xa dixeron eles, é xefe de cultura, e ademais hasta ten familia numerosa, o sea, que é unha persoa moi activa, temos aquí un gañador moi activo. Pois nada, ademais deste diploma, Pablo, tamén temos un pequeniño recordo, unha pinga aquí característica nosa, vale? Para que espero que che guste, e nada, douche a palabra e ti rematas este acto, nada. Unha foto? Vale. Deixo o micrófono, espera. Me queda un pouco mal. Quitaba a mascarilla. No, a mascarilla non a quitamos. Non quero, no. Vamos a cumplir 100%. Mellor. A mí faltame unha. Entón non me vai a poñer enferma. As portas, que me vacinan o martes da segunda. Bueno, pois nada. Moi boas tardes. Sí. Moi boas tardes a todos e a todas. Quixera agradecer en primeiro lugar ao Concello de Guitiriz a concesión deste galardón, a convocatoria tamén deste certame de poesía, a súa aposta pola promoción da cultura, por honrar a memoria do ilustre poeta Xosé María Díaz Castro e a ver, contribuir á promoción da poesía galega.
Darlle tamén a este Concello os parabéns pola organización deste Festival de Poesía, coa inestimable colaboración de Nova Poesía Guitírica, que está a realizar un traballo extraordinario, un traballo intenso, coas agrupacións de base poéticas. Entón, os meus parabéns para todos e todas que formades parte da Nova Poesía Guitírica e tamén para todas esas agrupacións de base que hoxe andades por aquí. Gostaríame ter participado máis activamente neste festival, pero para compartir con vos poetas, para compartir cos compañeiros e compañeras poetas estas jornadas, pero como vos decía onte, tocoume a vacinación do COVID, que aí non se pode faltar. E tive que quedar na Coruña. Agardo que na segunda edición poida estar de novo en Guitiriz, participando desta maravilla con todas e con todos vos. Agradecerlle ao xurado, a Miguel Anxo Ferran Bello, polas súas palabras, a Armando Requeixo, a Ángela Gracián, tamén, por esas palabras tan agarimosas, e a alcaldesa de Guitiriz, tamén, a Marisol Morandeira, ter elixido o meu poemario como gañador. Este galardón recibo unha fonda emoción, por suposto, polo que supón a concesión dun premio literario, pero que decía a señora alcaldesa, pola oportunidade de volver, ademais, despois de 10 anos, a publicar con Espiral Maior, que é unha editorial de referencia no Estado español na publicación poética. Mas tamén supón unha responsabilidade, tendo en conta que este certame Díaz Castro, a pesar de que ainda cumpre ahora un lustro, está a ser fundamentalmente consolidado dentro do panorama dos premios, dos certames de poesía de Galicia, que ten xa gañadores a poetas de referencia para min, como pode ser Xosé Luis Mosquera, que está hoxe aquí, Suso Alonso, Eduardo Velasco ou Gómez Pato. Moi obrigado, unha vez máis, e moi feliz de recibir este premio nun concello como este, Guitiriz, que hoxe en día é referencia clave para todos e para todas os e as poetas galegos. É feliz estar na Chaira, que semella que teño unha conexión especial coa Chaira, porque o premio de Vilalba deu unha oportunidade de publicar con Espiral Maior, e de novo volvemos a Chaira, estamos aquí, e isto, pois encantantísimo. Entón, moitas grazas a todos e a todas, e vémonos o 21 ano, se me invitades. Un poquito más para ahí, que se ve también. Gracias a Nova Poesía Guitirica por darnos a oportunidade de organizar con eles este festival de poesía. Eu as primeiras veces que falei con Antón, a poesía non é algo moi popular ou moi, é algo que é moi desconocido, non? En moitas ocasións. Pero eu creo que
eventos deste tipo, por organizar este tipo de festivales, traelos, acercalos á xente, pode ser unha boa forma de dar a coñecer a poesía en todas as súas versións. Ademais, a poesía ás veces ten fama de aburrida, pero non ten por que ser así. Aquí estes días, pues, coñecemos unha poesía divertida, unha poesía cercana. Bueno, eu disfrutei con todo moito, pero teño que decir, senón non me aguanto, que disfrutei moitísimo con un concerto que tuvemos onte de Corredores de Sombras, que é maravilloso. É poesía, se te gusta a música e da que non coñeces a poesía, amas a poesía, porque a verdade é que estuveron fenomenal, todos estuveron fenomenal, pero permitídeme, porque eu coñecinos a pouco de ser alcaldesa nunha actuación aquí tamén nesta Casa Banera e a verdade é que me apasionaron. Entón, nada, simplemente dar as gracias a todos os que colaboraron, non me vou acordar de todos, pero Luz, Antón, Pili, bueno, todos os que participaron aquí. Quero dar as gracias a Miguel Anxo por apoiarnos, por editar o libro do noso premio de Díaz Castro, que é unha aposta moi importante, estou moi agradecida por eso. Quero dar as gracias aos tres, a Armando, que non está aquí, a Miguel Anxo e a Ángela, porque me fixeron fácil fallar con eles o premio de poesía, que era a primeira vez, eu non estou afeita, e bueno, quero agradecerlo especialmente porque me sentín integrada, querida e apoiada, e iso é moi importante. E despois, nada, darlle as gracias aos nosos dous poetas, ao cuarto premiado e ao quinto premiado, e nada, decir que o Concello seguirá apostando por este premio, seguirá apostando por este patrimonio cultural que temos no noso Concello, intentando poñelo en valor. E nada, ahora creo que para rematar vamos a ter a última actuación de Eugenia, e nada, darvos as gracias de corazón a todos, agradecerle a todo o mundo implicado nesta tarefa, e ánimo e a continuar, e nos apoiaremos sempre a cultura e sobre todo a nosa cultura, a cultura da nosa terra. Grazas, de verdade. A auga é claramente inspiradora, sabémoslo ben os poetas. Isto chamase líquida. Hoxe son unha parte desta natureza e nada máis. Perdoen os que agardan de min, pero hoxe son líquida, como é hoxe o ar que nos arrodea. Hoxe adormezo como cada insecto destes montes verdes, refuxiada o máis posible no arrecendo dos meus cobertores, como se fose na terra mesma da tobeira. Hoxe pesa o meu interior como as flores dos castiñeiros, tan fermosas xa, tan erguidas elas e arrecendo a semen cando o sol as quenta. Hoxe caen, pesadas polo peso da chuvia que as empapa, polo peso do tempo, do clima, do momento da vida que as empapa. Perdoen os que agardan hoxe de min a persoa compacta, a voz, a resposta, porque hoxe estou diluída, mesturada cos átomos do universo, e apenas nada máis, e no real, gústame.
meniña. Que as augas caen do ceo, abre a porta e sae, ergue os teus ollos ao ceo, mira a chuvia como cae, mollando o corpo meu, mollando o corpo seu, mira a chuvia como cae, mollando o corpo meu. Abre a porta, ven, niña. Abre paso, vendaval. Abre a porta, o vento. Abre a porta, deixa a miña voz pasar. Veño cantando, deixa a miña voz pasar. Veño cantando. Abre, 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 abre. Abre a porta, min Maruxa. Son seu paxaro cantor, veño de cruzar os campos, veño de enciar o mar, veño de curtir o campo en cada seu luar, en cada seu luar, veño de curtir o pranto en cada seu luar. Xa estou a porta chegando, me atravesa cebollar, abre os brazos, abre o peito, abre os ollos, abre as mans. Quero deitala no leito de amor, cantar, de amor, cantar. Abre, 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 abre que estou chegando. Abre que está chovendo. Abre que vou cantando, chegando, chovendo, cantando, chegando, chovendo, cantando, chegando. Cara ao nosso lar. O tema que acabo de facer, que se chama Abre, é meu, o podedes atopar por aí grabado coa miña banda, que nos chamamos Maina Materia, somos un quinteto.
E bueno, está estupendo, claro, o dicir eu. Aí o podes atopar. Vamos seguir con esta auga, non, que é inspiradora. E vamos facer unha así coñecida ela do Brasil, que tedes tamén que corean, tedes que aprender isto, se non sabedes, que di así: agua de beber, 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 agua. Vosotros só facedes todo o rato agua de beber, agua de beber? A música a min salvoume a vida varias veces. Esta é unha desas cancións. Tibanda, tariba dibotero, tibanda, tariba dibotera, tibanda, danda, danda. Eu quis amar, mas tive medo e entrei pra escola do perdão. Mas o amor sabe um segredo: o medo pode matar o seu coração. Água de beber, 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 água. Eu nunca fiz coisa mais sertão e entrei pra escola do perdão. A minha casa segue aberta, eu já abri todas as portas do coração. Água de beber, água de beber, camarada. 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 Diva, tariba, diva, tera, diva, tariba, diva, tera, diva, danda, danda, diva, danda. Eu quis amar, mas tive medo. Eu quis salvar meu coração, mas o amor sabe um segredo: o medo pode matar o seu coração. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber, água de beber, água de beber. Gracias. Sempre pasa, non? Cando nos juntamos a xente que de algún xeito estamos nesta, como dixo a muller dos versos do desasosego, estas cousas inútiles. Estou completamente de acordo, vaya. No sentido que la lleveo, que aparecen conexións, non?
parecen cousas, as levas contigo, non? Para casa, mellores levadas para casa, non para a iglesia, vale? Entón, pois resulta, eu traía hoxe, merquei claro o libro desta muller, porque correndo, porque eu traio hoxe este poema, pouco lle a luz que me prestaron. Este poema que titulei Desasosego mamífero. O meu desasosego mamífero, antinatura ou non? Sei que non se suicidan as baleas. Sangro. Cada tanto tempo, femia feliz de sangrar aínda. Para que digo? É o sangue o máis constante, é a fame de comunión. Cada vez que o sangue cae do meu corpo, apértame o desasosego. Fico flotando sen definición. Nada en 1972, o cole, os xeonllos, lavapiés, o maltrato, o fracaso, o talento, o esforzo. A maxia en garitos do inferno, a praia, as rúas, o amor, o sexo. Nada ten sentido. Só o feito físico do cachorro dame unha agulla de compás ao norte. A loita social tampouco, a tipo progreso, pagar o aluguer, poñer a lavadora e o agradecemento infinito a lavalouza. Nada. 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 Será que son os meus últimos sangues? Que non hai agora xa o xeito no que eu quero ser nai, que non hai macho que me desexe como eu abro as miñas pernas, tan inútiles os peitos, e a pel que camiña sen caricias cara a súa morte. Despídome do neno que era o meu fillo, despídome da nova que era eu, desasosego. Que ensiñarlle ao meu pequeno compañeiro de vida, que o amo, que o concibín con amor, que foi desexado, que os meus sentimentos por él son incondicionais, que desexo que me ame moito, que me respecte, que me comprenda, que as miñas limitacións e os defectos que inspiren ternura, que me perdoe, que sexa feliz ao seu xeito. E pouco máis podo realmente ensiñarlle. E sangro e me dilúo, menos mal que non chove. O ruído dos coches, unha merda. A luz eléctrica, unha merda. Voume sacar o carné este ano e voume facer promoción en redes e mareome de aturarme a min mesma. Mareome de sangrar. Mareome de buscarlle sentido a miña existencia. O certo é que todas as persoas necesitamos un motivo para vivir, non? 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 Non sei. Non basta con que me guste a vida? Non, porque esta vida non me gusta. Sei que non me gusta a vida estúpida que inventamos para protexernos uns doutros, a que inventa inimigos, a que se alía con empresas de seguros, a calefacción, a religión, o centro comercial, os votos, as cores, as bandeiras, as drogas permitidas e, en fin, ao fin, coas funerarias. Sei que non me gusta nada toda esa vida. Sei que me gustan as apertas gratis, as risas, as conversacións, as cousas que quedan só na memoria, a xente sensible e honesta. Sei que me gusta o contacto físico,
o sexo, a música, a arte, os poetas e as poetas. Sei que me gusta perder o tempo, sen ter esa maldita sensación de non facer nada de proveito, como se facer algo de proveito fose un comportamento mamífero. 24.365. Gústame perder o tempo, divagar no meu mundo, pasear, fiaca no sofá, e espantar esta ansiedade que morde cando sangro. Gústame, en fin, a vida en esencia, as mans, os ollos, os peitos, as voces, o ser humano, e incluso eu mesma como tal. Gústame, e o amo, e sobórdame de compaixón, non podo evitalo. Desgraciado animal, sinalado como diferente pola conciencia que temos de existir. Desgraciado animal, que a súa maior diferenza parece a obsesión ególatra polo poder. A historia está chea de víctimas de abuso, repleta, e de narcisos con armas para impor o seu reinado. E eu sangro, século XXI, sangro, nada en 1972, sangro, para qué? Bueno, e logo destas cousas hai que facer outras. Entón teño unha canción preciosa que se chama Balsiña, que é para cando o pensamento dá forte no miolo. As nuvens passam, já
tiña como unha dedicatoria especial porque empezou a nacer nunha semana de poesía salvaxe, a do 2018, que fixemos un recital no Jofre de Ferrol con 5 poetazas tremendas. Eu tive a honra de ser como a presentadora delas, así fiando cousas máis creativas que formais. Entre elas había unha portuguesa que é Judith Fernández, que ten moito escrito e publicado, e ademais tamén é dramaturga. Ten un libro que se titula O problema do capitalismo é onde por as bombas. Entón eu lín ese libro, gran parte dese libro, para saber de que ia falar. Entre as cousas que pasaron, pois foi un anaco desta canción. Así que vai para ela e recomendo que coñezades a Judith Fernández, maravillosa poeta portuguesa. Hoxe tamén ia estar comigo Carlo Tiballe, que é un dos organizadores de Poesía Salvaxe, e non pode porque está en Valladolid, que ten un irmá enfermo, e manda pois todo o seu amor. A verdade que me dixo que bonito que se estén facendo cousas así en Guitiriz. Eu quería ir e non está, pero non quería deixar de nomealo porque, pois para min tamén é unha persoa moi importante, non? Así, inútil. Bueno, entón penso que haberá que ir despedindo a festa de hoxe, non? E a mí me gusta moito esta canción, que a toco según unha versión, unha música brasileira que se chama Adriana Cañoto, ainda que a canción non é de ela, porque xa vades saber de quen é. Sola voy con mi pena, sola va mi condena, correr es mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen clandestino por no llevar papel. A una ciudad del norte yo me fui a trabajar, mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya en el mar, fantasma en la ciudad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Mano negra, clandestino peruano, clandestino boliviano, clandestino marihuana ilegal. Sola voy con mi pena, sola va mi condena, correr es mi destino para burlar la ley, perdida en el corazón de la grande Babilón. Correr es mi destino, yo soy el que va a una ciudad del norte, yo me fui a trabajar, mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya en el mar, fantasma en la ciudad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Mano negra, clandestino peruano, clandestino africano, clandestino marihuana ilegal. E tamén para que non se nos esqueza que neste coidado que estamos tendo, non? Que todos aquí do noso non se nos esqueza que hai moitos outros e que ten que ser para todos sempre, sempre para todos. Utopía, pero hai que poñer a semente, non? Para o futuro de novo. Gracias.
sí que tenes que cantar comigo, esta xa. O tambor o trouximos de adorno porque non dá tempo. Vou facer unha canción que tedes que aprender un estribillo ben pronto. Vamos a hacer el estribillo, ¿eh? Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde me criei, portiñas que eu canto, figueirinhas que eu cantei, prados, ríos, arboredos, pinares que move o vento, paxariños piradores, casiñar o meu contento. Muiños castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoras da igresiña do lugar, armoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, caminiños santo millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nací, deixo a aldea que conozco, por un mundo que non vin, deixo amigos por estranho, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto entero, que puidera non deixar. Eso es la canción, no se puede más.